la sección de química, después de haber terminado el ciclo de fuentes de energía y sociedad, queremos rendir un cierto homenaje, la sección de ciencias, a la química, teniendo en cuenta que este es el año dedicado a la química. Queremos que haya conferencias que nos acerquen al mundo de la química y fundamentalmente hasta qué punto nosotros nos estamos moviendo entre la química y recibiendo los beneficios de sus actividades investigadoras. Para iniciar este ciclo tenemos al profesor Manolo Bermejo, para los amigos de siempre en la Facultad de Química, y el profesor Félix Sarmiento se va a encargar de presentar. Buenas tardes. Como ha dicho Emilio, la Asamblea General de la ONU declaró el año 2011 como Año Internacional de la Química, para concienciar a la ciudadanía sobre la importancia que tiene esta ciencia en el desarrollo de la humanidad, en el bienestar de la humanidad, en la sostenibilidad, en la salud, en la alimentación, en la energía, en el transporte, etc. Aprovechó que 2011 es el centenario de la concesión del Premio Nobel a Marie Curie y para visibilizar también el papel de la mujer en la ciencia. Entonces, la conferencia de hoy está marcada en este tema de mujer, ciencia, la química, etc. El conferenciante que tenemos aquí hoy es el profesor Manolo Bermejo, catedrático de Química Inorgánica de la Universidad de Santiago, y para mí es muy complicado poder presentarlo porque soy muy amigo de él y además es una persona muy polifacética. Entonces, claro, ¿qué destacas de una persona muy polifacética? Pues hay que destacar alguna faceta, ¿no? Entonces yo creo que cuando estudió bachillerato, surgió en la infancia, se enamoró de la química y empezó a trabajar en la química, pero tenía una posibilidad, es cerrarse en un laboratorio para investigar y adoptar la posición de clásico investigador con sus probetas y sus dolores. Pero eso que también no lo satisfizo y empezó a desarrollar la química en los aspectos didácticos, aspectos de investigador, de divulgación, de compromiso con la mejora del medio ambiente, etc. Entonces, si hay que destacar aspectos relacionados con cada uno de estos desarrollos al que ya lleva la química, como yo, y su compromiso personal con la sociedad, etc., pues empezaría por el campo de investigación con dos líneas que son bastante importantes. Uno es el de los helicatos. Los helicatos son complejos supramoleculares formados por un metal con una hélice. Esto ya suena un poco a algo que en la vida es el ADN. Los helicatos interaccionan con el ADN, y entonces ahí podemos dejar volar la imaginación para lo que puede suceder con los helicatos que se intercalan dentro de la hélice, pueda servir incluso para hacer sustituciones o, si nos dejamos llevar de la fantasía, hacer ADN sintético. En fin, esto es imaginación, pero la ciencia es una imaginación que puede evolucionar. Otro campo importante es el de la química del manganeso. Sobre todo, el manganeso tiene su actividad catalítica, es importante en el blanqueo de, por ejemplo, en los campos de la industria papelera. ¿No se oye? Acércalo más. ¿Se oye así? Bueno, este es el aspecto de investigación, pero si hablamos de los otros aspectos que señalé al principio, pues la investigación, por ejemplo, pues tiene más de 300 artículos publicados, 20 libros en toda su línea de investigación. Ha sido director del Instituto de Ciencia de Educación de 1986 a 1991, presidente de la Comisión Interuniversitaria de Galicia de 1999 a 2011, ha actuado y organizado como comisario científico en numerosas exposiciones. Por ejemplo, destaquemos la conmemorativa del quinto centenario de la Universidad de Santiago de Compostela, o que lleva por título La noche está barrida desde la
Tierra, que recibió el premio Ciutat de les Arts y de las Ciencias para la categoría de trabajo de divulgación en el marco de la fase nacional del programa Física, Nación, Vida en el Universo. Es conferenciante habitual, hoy por la mañana que nos está dando una conferencia en un instituto, en institutos, centros de enseñanza y comisario de exposiciones, ha diseñado museos científicos de diferentes centros de enseñanza. En fin, es un amplio currículum en todas las facetas que señalaba al principio. Quizás lo más destacable que nos tiene aquí reunidos hoy es su compromiso por visualizar el papel fundamental y muchas veces no reconocido de la mujer en la ciencia, en la historia de la ciencia. Entonces, sin más, le dejo la palabra a él para escuchar su brillante conferencia sobre eso. Muchas gracias. Gracias a ti, Félix. Vamos a ir. Si vamos para abaixo, estaremos moito máis cómodos, porque eso de estar por aquí arriba ten o seu aquel. Bueno, o peor dunha presentación como a de Félix é que, como é amigo, igual despois desmerezo. Pero, bueno, vou a facer o que poda para contarvos que me levou a traer esta conferencia. Cando me pediron que abrira esta sesión, como Félix ben dice, se producía a situación de que a ONU no ano 2008 decidiu que este ano iba a ser o ano internacional da química para transparentar na sociedade o papel da química e dos químicos e adicado a unha muller que é excelsa, pero non por a súa calidade de excelsa, sino polo feito de que en ela se pudera representar a todas aquelas outras mulleres que excelsos non están ainda nos libros de texto. De iso é do que fundamentalmente vos quero falar. Por iso, o título que aparece por aí, que é a muller na química, non é o título que eu pensaba. O título que pensaba era eso, as mulleres compartindo a ciencia. Non é certo que as mulleres fagan ciencia. Están comprometidas na ciencia exactamente igual que nos comprometimos nós. O que sucede é que a historia escribimos os homens e escritas por nós, consciente ou inconscientemente, fomos deixando de lado as mulleres. Con este leitmotiv, vou a basar a conferencia en 3 partes ben definidas e despois o debate que vos queirades para falar do que vos parece. Unha primeira parte é a invisibilidade da muller. Todavía hoxe a muller sigue estando invisible na ciencia. Veremos, e poñerei moi poucos exemplos, pero exemplos seleccionados ao longo da historia da humanidade, de como a ciencia estuvo realizada polas mulleres exactamente igual que os homens. Pero quen escribía os libros de texto éramos os homens. E, repito, consciente ou inconscientemente, fomos esquecendo as mulleres. A segunda parte vai estar dedicada ás mulleres que ganaron o premio Nobel, é dicir, a excelencia na ciencia. Bueno, pero ao lado delas vou a poñer outras mulleres que mereceron exactamente igual o premio Nobel e que non están no premio Nobel. De novo foron invisibilizadas, de modo que pasou para que estas mulleres non estén no lugar que lles corresponde. E en última instancia, como aí tedes reseñado, falarvos das mulleres no sistema periódico. Porque para os químicos o sistema periódico é como o noso ADN. Así como o ADN na vida codifica todo o que vamos a ser no futuro, o sistema periódico codifica desde a orixe dos tempos do universo, desde o Big Bang, que vai a ser o propio universo. E eses elementos que temos aí imprentados no sistema periódico, os que a través da súa configuración electrónica, polo feito de estar nunha situación determinada no sistema periódico, van a marcar a súa reactividade, vai a determinar que podemos facer con eles. E claro, como o ano está dedicado a María Curie, bueno, pois aí vos poño, pero as dúas, a María Sklodowska e a súa filla. Nin María Sklodowska a coñecemos como María Sklodowska, nin a Eva Curie a coñecemos como Eva Curie, as coñecemos como Eva Joliot, o seu home era Joliot, tan importante, seguro, no mundo da ciencia como ela. Pero ela xa perdeu o seu nome. Xa ela,
cando se fala dos Joliot-Curie, ela aparece co nome do seu home. Bueno, que pasou para que a muller se invisibilizara ao longo dos tempos? Que é o que determinou que eses atrancos, esa desconsideración que o home tuvo para as mulleres, todavía hoxe siga sendo trascendente? Mirad, a historia da humanidade se escribe en moi poucas líneas. Desde o Big Bang hai 15, 16.000 millóns de anos, hai 4.500 se forma o noso Sol, e a nosa Terra hai 4.000 millóns de anos, e hai aproximadamente 2.000 millóns de anos se produce a gran hecatombe do planeta Auga. O planeta Auga, non vivimos no planeta Terra. O noso é o planeta Auga. O accidente da Auga é a Terra, pero como os homes somos tan estúpidos e só sabemos estar na Terra, lle cambiamos o nome. Pero non, o noso planeta é o planeta Auga. Pois ese planeta Auga se fai osogénico, establece unha nova atmósfera e a vida empeza a eclosionar. Hai 2.000 millóns de anos. E cando o Homo sapiens sapiens aparece? Podemos decir que hai 1 millón de anos? Bueno, pois podemos que hai 1 millón de anos. E que pasou nese devenir cando ese Homo sapiens sapiens abandona as chaias do Dubai e empeza a conquistar o que iba a ser ese planeta Terra? Empeza a ir cara ao norte e se empeza a expandir cara a dereita e cara a oeste. Que pasou? Como era a vida do clan do oso cavernario? Que facían os homes e as mulleres nese tempo? Quen cultivaba o coñecemento? Que transmitía o saber? Hoxe sabemos que o coñecemento require tempo, espacio, reflexión. O home dese clan do oso cavernario, que tiña que facer durante as 24 horas do día? Cazar para manter a especie, defender o clan e reproducirse. A onde estaba cando chegaba despois da reproducción como para seguir pensando en outras cousas. Logo, quen construía o coñecemento? Vedes? Non se conta nunca a historia da verdade. Quen pudo chegar a realizar os grandes descubrimentos da historia da humanidade? Quen pudo inventar o fuego? Descubrilo, inventalo e transmitilo. Quen pudo inventar o calendario? Quen pudo inventar a medicina? A medicina homeopática, como se realizou ao longo de canto. Se estamos falando dese 1 millón de anos, 700, 800, 900, 1 millón de anos, quen transmitiu o coñecemento da medicina? Quen pudo facela? Quen pudo descubrir? Son os que tiñan tempo, espacio e capacidade para a reflexión. Por tanto, o druida do clan, os colleitos que non podían ir de caza porque xa non valían para outra cosa, só valían para pensar. E se pensaban, seguirían comendo. Pero se non pensaban, capó. E as mulleres e os nenos. E quen iba a transmitir o coñecemento se non eran as mulleres? Por tanto, fixademos que a historia da humanidade é unha historia xa de invisibilidade do principio. Non queremos recoñecer a verdade do que pasou. E debemos de empezar a decirlo claramente, porque todos eses grandes descubrimentos se ascriben á especie humana. ¿Quién descubriu o fuego? El hombre. Pero pudo realmente descubrir o hombre? E non digo que non o descubrira, que pudo ser que o descubrira. Pero todo o coñecemento científico, toda a laboura de que falamos de construir coñecemento para transmitir aos demais, que así é como se fai a ciencia, só o puderon facer as mulleres. E inventar a medicina. E preocuparse pola salazón, pola conservación dos alimentos. E inventar os alcoholes, a fermentación. E inventar a agricultura. E inventar a metalurgia. Vos dades conta que estamos falando do que foi trascendente na historia da humanidade? Porque parece que cando falamos de ciencia, falamos do libro de ciencia escrito. E eso é despois de Gutenberg. O libro escrito en química, bueno, pois os libros de Palissy, de Nicolas Lemery, de Fourcroy, séculos da 17 e 18. É dicir, hai 300 anos que empezamos os homens a escribir libros de ciencia e aí xa só aparecen os homens. Nunca se falou da historia anterior. Nunca se falou de como a medicina chegou hasta nós. As facultades de medicina, as primeiras facultades de medicina,
no corazón do Islán, en Isfahán, son do século X, 1940, 50. Ibn Rasés, Ibn Sina, son os grandes médicos do Islán no século X, hasta que chegan a España. Maimónides, Ibn Ras, Averroes, pois a medicina era o que era. E quen cultivaba a medicina popular, aquela medicina de verdade, que se encargaba dos partos, a que era capaz de resolver os problemas das enfermedades, a que era capaz de unha ferida colocar un emplasto de modo que nos produciera unha infección? Quen sabía facer eso? Quen descubriu a aspirina? Foi o químico de Bayer no ano 1880? Moitísimo antes. As mulleres sabían que as coccións da cortiza dos agueiros tiña efectos antipiréticos. Así foi como se foi facendo a medicina, pero toda esa parte do coñecemento foi ignorada. Estuvemos ignorándolo sistemáticamente. Por eso me interesa facer esta reflexión, por eso me interesa empezar por falarnos de esa invisibilidade, da necesidade que temos a sociedade hoxe de recoñecer o erro pasado. Non podemos construir un futuro democrático se non é utilizando todo o caudal de coñecemento que temos, homens e mulleres conjuntamente traballando. Por eso falaba de que o título é A muller compartindo a ciencia, porque non podemos construir a ciencia se non é como un sumatorio dos coñecementos de todos e cada un de nós, homens e mulleres. Bueno, pois, en esta dirección é que quero contarvos algunhas cousas. Xa vos falei de que a muller está ignorada. Aquí lle chamo o fío da historia. Aí vos coloco unha serie de mulleres ensarilladas, de algunhas deles a veredes cousas. A estas dúas as coñecedes, presentei antes. Son María e Eva. Pero, quen coñece a esta señora? Esta que tedes aquí, bueno, desde que Abenama fixo a súa película sobre Hipatia, xa todo o mundo sabe de que vai Hipatia. Pero Abenama foi capaz de plantexar unha Hipatia real ou unha Hipatia ficticia? Se centrou só nos aspectos filosóficos da súa obra, do seu pensamento e o enfrentamento co poder? Ali falou para algo de ciencia Abenama? Non temos unha clara idea ao respecto, pero comentaría algunhas cousas. Probablemente a esta señora solo os científicos que estén moi preocupados son capaces de identificar como Rosalind Franklin. E quen é Rosalind Franklin? É unha ignorada en general nos libros de texto. Sin embargo, todo o mundo conoce a Watson e Crick, os pais do ADN. Pero a Rosalind, bueno, comentaremos despois unha cosa acerca dela, porque me interesa, como decía antes, transparentar a verdade, traer a día de hoxe cal é a contribución de todas e cada unha delas, e só pegar unhas grandes pinceladas na historia. E, bueno, esa diagrama que tedes aí, rapidamente o identificaredes. Para os químicos, desde o primeiro contacto ca ciencia, todos sabemos que é o baño de María. Pero moi pouco sabemos que é María da Brega. E, desde logo, eu, hasta hai moi poucos anos, non sabía que estes instrumentos que vedes aquí, que os químicos identificamos como un aparato de destilación, pero que os griegos chamaban el tribicos, e este kerotakis, que é unha especie de forno en donde podemos facer coccións, son inventos tamén de María da Brega, de María Xudea. Na historia se fala do baño de María, como se fora o baño de María a obra dun home. O baño de María é a obra de María Xudea, e é tan trascendente todavía hoxe esa instrumentación que hai que darlle o reconhecemento a súa persona. De igual maneira que antes vos decía de Hipatia. Sí, é certo, Hipatia é unha gran filósofa. Mesmo na película de Abenama non queda moi claro se ela é a directora da Biblioteca de Alexandría daquela maneira ou por merecimiento propio. Realmente é enorme o merecimiento de Hipatia. Os coñecementos que ten no mundo da filosofía son perfectamente claros, pero na matemática, na astronomía, na xeografía, na realización, como aí tedes reconhecido, de instrumentos científicos da época,
Hipatia chega á dirección da Biblioteca de Alexandría porque o seu pai, Herón, era tamén o bibliotecario. Era decidido desde moi nova dedicarse por completo á ciencia. Ni siquiera as proposicións de Sinerio, un obispo católico de Cirene, alumno dela, para casarse lle serviron. Quiso dedicarse sempre á ciencia. Pero todavía hoxe non somos conscientes das enormes aportacións que fixe. As reflexións sobre o modelo de Aristarco de Samos, as reflexións sobre as aportacións de Ptolomeo, todo iso é obra tamén de Hipatia. E pego saltos, vou colocando flashes para que veades que se poden poñer outros máis exemplos. Vos falaba antes da trascendencia da medicina do Islam. Bueno, aí temos dúas autoridades da época que medicina practicaba. A medicina que cultivaron sempre as mulleres. Unha medicina homeopática, unha medicina en donde, sabendo como é a naturaleza, podemos utilizar para resolver os problemas das enfermedades. Tanto el de Banda de Lingen como Trótula de Salerno chegou a ter escola propia en Salerno. Ali iban médicos españoles a aprender medicina. Pero estamos no medioevo, estamos en tempos oscuros. Non hai prácticamente científicos, logo as mulleres tamén deben ser barridas. E, casualidade, en este momento, cando se inventan os hortos monacales. Entendedes que cando o Camiño de Santiago se bota a andar, o Camiño de Santiago, unha escola extraordinaria, todos os que estamos enamorados del disfrutamos cada vez que o facemos. Bueno, algunos lúdico, festivo, gastronómico, ecológico, bien. Pero lo trascendente de andar polo camiño é encontrar que o camiñante se move para chegar a Santiago por tres motivacións. Unha é a súa fe, a súa, non a dos demais. Non se ven aquí, en xeral, porque este Santiago é o feito de encontrarte contigo mesmo. Pero para chegar a Santiago, compre andar e compre ter saúde. Non abonda só con querer chegar, hai que prepararse para chegar. Por iso o camiño está llenado de hospederías en donde os caballeros de San Juan de Arce, os caballeros hospitalarios, os enemigos dos templarios, se establecen para crear a medicina moderna. Mirade que durante prácticamente 300 anos é o Camiño de Santiago a fronteira norte-sur. No sur está o Islam. No camiño de se permeabiliza o coñecemento médico. E como e cando se empezan a construir os hortos monacales? Sin duda alguna, a razón é o coñecemento do confesionario. No confesionario, os monxes se enteran de que medicina é a que practican as mulleres. As meigas, todavía hoxe seguimos tendo meigas en Galicia. No século XVI, XVII, XVIII se van a inventar a caza de bruxas, van a ir desaparecendo de unha en unha as mulleres que practican este tipo de medicina. Pero, por sorte, o seu coñecemento médico se regardou a partir dese confesionario nos hortos monacales. Pegando outro pequeno salto moi interesante, vos falaba antes de que os libros de texto son libros fundamentalmente masculinos. Solo moi ocasionalmente se encontra algún libro de autoría femenina. Aí tedes un libro de María Verdad sobre a química. Unha muller. Escribían tamén libros. Que sucedía? Que mentras que os libros dos homes eran fundamentalmente financiados, as mulleres non tiñan as posibilidades para publicados, non había maneira. Esa é a razón, ou unha das razóns que determinen que non exista un amplio abano de libros de química de autoría femenina, non sabemos. Pero por enriba de todo, o que me interesa é levarnos á ilustración. Porque esta é unha das miñas grandes enamoradas de sempre, como sabedes. Todo o mundo coñece a Marianne Paul de Lavoisier polo seu home. E vos traigo aí esa pintura realizada por David porque é unha maestría e é unha pintura ideolóxica e conceptual extraordinaria. Está representando a transición, como vedes, a transición entre o pasado e a través desta diagonal da perna de Lavoisier está introducindo a progresión no futuro.
o nacimento da nova ciencia, o nacimento da química. E que pinta aí Marián? Sabedes que para moitas escritores de xénero a ilustración é o siglo das luces e da oscuridade. Luces porque, entre outras cousas, vai a nacer o mundo moderno, vai a nacer a Revolución Francesa, se van a establecer os principios de igualdade, de fraternidade. Pero e para a muller? No xénero dice, sí, igualdade para todo o mundo menos para as mujeres. E as mulleres non se comprometeron na Revolución Francesa exactamente igual que os homens? Cantas mulleres non entregaron a súa vida á Revolución para que esta, co seu alimento e ca súa sangre medrara? Probablemente todos coñecedes a Madame Roland como unha revolucionaria. Seguiu ao seu home máis alá do mandato establecido no matrimonio. Morreu, lle cortaron a cabeza. E a Lucille Desmoulins, ao pouco de matar ao seu home a Camille Desmoulins con Danton, tamén a matan a ela. Pero esas mulleres eran só revolucionarias ou tamén estaban comprometidas na ciencia? Para nada se fala do seu coñecemento científico. Pero, bueno, non quero falar moito delas e si quero falar un pouco máis de Marián, porque estamos traballando ahora sobre ela. Levo tantos anos entusiasmado por entender por que cando morre o seu home ela deixa absolutamente de facer nada. Con 36 anos! Marián, no ano 1194, como está en 36 anos, lle matan ao home, rica, bueno, bastante agraciada, con unos posibles enormes, e deixa de traballar. Dedica o resto da súa vida ao seu home. Non sabemos as razóns, pero o que sí sabemos xa a estas alturas da película é que Marián non era só unha saloniera, non era só unha muller que se dedicaba a realizar reunións no seu salón. Era moito máis que iso. En algún momento que me invitedes, vos falarei exclusivamente durante unha hora do traballo que leva feito esta enorme muller. Pero por ponermos de manifesto algunhas cosas, aí tedes tres. Traduce as obras dos autores ingleses, porque o seu home é francés, e, por tanto, igual que hoxe os ingleses xa que o inglés chega, pois en aquela época, co francés tamén abondaba. Os ingleses que aprendan francés, que pois él aprende inglés. E aprende inglés para traducir os libros dos autores ingleses, de Cavendish, de Kirwan, para que o seu home estea ao tanto do que se publica. Pero, ollo, para traducir un libro de química non abondaba con saber inglés, compría saber moita ciencia. E ademais, era fai anotacións científicas, cando despois o seu home, cando Fourcroy, cando Berthelot lle replican a Kirwan, ela é quen se encarga de escribir en inglés. Bueno, axudado por un amigo de traballos, e colaboran no laboratorio. Si Lavoisier estaba en todas partes, estaba na revolución, como iba a poder facer todas as cousas? Non daba tempo para tanto. Ilustradora, e fixámonos, é a primeira diseñadora industrial da historia. Isto é un auténtico prototipo, diríamos hoxe. O gasómetro que realiza Marián para os traballos é extraordinario.